Miñas donas, meus señores, no nome da presidenta do Consello da Cultura Galega, doulles a benvida a este teatro Lauro Olmo do Barco de Valdeorras, que este ano 2022 acolle o noso xa tradicional Concerto das Letras Galegas, dedicado nesta xeira ao valdeorrés Florencio Delgado Gurriarán. Hai uns meses, cando a Real Academia Galega o escolleu en sesión plenaria como protagonista do Día das Letras Galegas 2022, a institución non podía imaginar ata que punto a súa figura ia resultar dolorosamente actual nestes tempos avoltos nos que a historia semella teimar en reescribir os seus capítulos máis nefandos. O legado de Florencio Delgado Gurriarán deita luz sobre un exilio non demasiado coñecido, o mexicano, no que se escribiu un capítulo non menor da historia europea. No seu día, México deu ao mundo unha lección da fouteza ética e política o acoller unha parte significativa do exilio republicano galeguista cando outros países miraban para outro lado. Décadas despois, a vida e a obra de Florencio Delgado Gurriarán despréganse ante nós, cidadáns e cidadás dunha Europa privilexiada, como unha radical interpelación no artístico e no moral, como recordo inapelable de que segue a haber valores que é preciso defender e que todas e cada unha das conquistas da nosa civilización son perecedoiras se non poñemos a nosa intelixencia e o noso corazón ao seu servizo incondicional e o de calquera ser humano que, como Florencio Delgado Gurriarán, no seu día, se vexe obrigado a deixar a súa terra. Este ano a formación encargada do concerto é Zoar. Activa dende 2009 e centrada nas posibilidades expresivas dos instrumentos de vento, Zoar deseñou un programa que, por unha banda, homenaxea a Florencio Delgado Gurriarán e, por outra, trae ata o Barco de Valdeorras o eco musical do exilio mexicano. Nas pezas de Adolfo Salazar, Rodolfo Halter e, por suposto, Xesús Baligay, resoa a voz poderosa
desa colectividade, a miúda anónima e invisible, mais que nos deixou o legado morredoiro da dignidade resistente da causa republicana. O programa, que se abriu con unha zarabanda de Salazar, precisamente, engade, como é habitual nos nosos concertos, unha chiscadela á cultura local, coa Oreana do Sil neste caso, e como elemento central ten a estrea absoluta dunha peza orixinal. Composta nesta ocasión pola compositora Carme Rodríguez, a obra, que leva por título Diásporas, dialoga con 4 poemas de Florencio Delgado Gurriarán. A voz porá a soprano moldava Klara Shelihovsky-Panas. Beizón a todas as persoas que nos acompañan aquí, un agradecemento especial ao Concello do Barco de Valdeorras, hoxe cerne dunha Galicia infinda e que xerce como anfitrión. Beizón ás persoas que nos acompañan en streaming dende o noso web e as que mañá, Día das Letras Galegas, disfrutarán do concerto na G2, a segunda canle da Televisión de Galicia, a que lle agradecemos a complicidade coa vontade do Consello da Cultura Galega de compartir esta celebración con todos os galegos e galegas. Por favor, apaguen os seus móviles e disfruten do espectáculo.
trocado de candeas de a ouro, Galicia, máis que toda a enfeite dos terra. petrucios castigados. Galicia só limita coa saudade. La dipinta alborada, vai offrene cara membrana, Evidente alborada vai o evidente alborada,
Oh,